Ola, son Laura Suárez e estou aquí en Corcubión facendo un mural para o proxecto Arte no Camiño da Deputación da Coruña no Camiño Fisterra-Musía. Para mí significa moito contribuir no Camiño de Santiago co meu arte porque vivo aquí e de toda a vida ves os peregrinos pasar, tamén fixen o Camiño algunha que outra vez. É unha maneira de promover a cultura, de embellecer as zonas e tamén de contar un pouquiño do noso á xente que ven de todo o mundo a facer o Camiño. Este mural conta unha historia que sucedeu de verdade aquí en 1809 na vila de Corcubión. Cando era invadida polos franceses, os veciños montaron unha guerriña para botar os franceses da vila. As mulleres de Corcubión fixeron unha manifestación antibelicista e dixeronlle aos seus maridos, aos seus pais, que si como se lles ocurrera volver a ir á guerra, íbanos a matar durante a noite. E eles decidiron non ir á guerra ao final, que foi un acerto. Cando os peregrinos pasan por aquí, son todos moi amables, sempre me preguntan que é o que estou a facer, e iso está moi ben porque tamén lles podo contar un pouco da historia. Sacan fotos, chamanlles a atención, é bonito porque sempre como que interactúan contigo, paranse a ver o que estás facendo, e ti tamén lles animas co seu camiño, e eles animanche a ti con seguir pintando. E os veciños de Corcubión, a verdade que non podían apoiar máis o proxecto. De feito, ahora mesmo estáse facendo esta entrevista desde a casa dunha das veciñas. Coñezo moita da xente desta vila de Corcubión, pasei aquí toda a miña adolescencia, ao final estamos todos así xuntos e dá moito gusto. Eu creo que o impacto que está aportando o mural é moi positivo e divulgativo, porque a xente que pasa por aquí, todos os peregrins, aprenden un pouco da vila de Corcubión e da súa xente, e tamén da súa historia. É algo que se levan con eles hasta Fisterra ou Musía.